Bos días. Eu son a Glaya Eu son Laura, de cuarto B. Imos facer un experimento que consiste en facer un gato que ao poñelo contra a luz vence as súas tripas imos necesitar texoiras, cores, pegamento un folio branco. e un lápis. Imos empezar. Cortamos o folio en 3 trozos. Ahora debuxamos un gato. Aí, en plan, todas las O seguinte paso é recalcar o debuxo. Agora pintamos unha espiña no gato que non ten cara. O seguinte paso é pintar os dous gatos coas cores que queremos. Xa temos os dous gatos pintadiños E a espiña na barriga do outro. o seguinte paso é Pegar os 3 debuxos quedando a espiña no medio.
Sí. No. Bueno, da igual. Bueno, no sé. Porque una cabeza era más pequeña que la otra, ¿no? Supongo. No, es que lo queremos. Queda un poquito más. A ver, queda bien, pero queda un poquito desigual. Entonces, espera. Creo que está dudando. E agora, se o vemos na ventana, aparece unha espiña na barriga do gato. E agora Se o poñemos na ventana, aparecerá unha espiña. na tripa do gato. Miau! Sí, porque así queda más divertido.